Bueno, polo menos estamos sendo máis eficaces, non? Creo que por momentos ainda creo que nos sentimos demasiado atacados ou que pasamos algúns momentos ainda complicados, pero que os estamos resolvendo mellor, non? Con máis seguridade defensiva, con máis contundencia a nivel defensivo. Está claro que, bueno, despois de tantas jornadas encaixando, por levar agora 2 ca portería a 0, nos vai a dar máis confianza, non? Ou polo menos espero que nos dé moita máis confianza. Bueno, non sei se recordou, pode ser, non? El segundo tiempo sufrimos máis, en el primero creo que fuimos moi superiores, creo que no ir con máis ventaja al descanso nos crea, bueno, pues esa sensación de que como ya nos remontaron algún partido o varios partidos, pues no estamos del todo confiados solo con el 1-0, ¿no? Y creo que, bueno, los equipos dan un paso al frente porque van perdiendo y ya no tienen nada que perder, y nosotros ahí acusamos, ¿no?, lo que estamos viviendo durante la temporada. Creo que con estos resultados positivos que estamos teniendo, a ver si nos da más confianza para manejar mejor los resultados cortos a favor y, bueno, y no sufrir tanto y ni perder tanto la iniciativa en el juego. No es cuestión de un 11 tipo. Yo creo que en Burgos, por cómo era el rival, optamos por jugar con extremos puros, darle mucha amplitud, ser muy ofensivos, manejar el balón. El otro día pensaba que un hombre más por dentro nos daba una ventaja numérica que había que aprovechar, y prescindimos de un extremo para jugar con Adrián ahí un poquito de fuera adentro. Bueno, son matices que nos van dando los partidos, ¿no? No tengo aún clara la alineación del domingo, pero también puede haber algún cambio con respecto al anterior, también en función de que buscamos cosas diferentes que nos dan futbolistas diferentes, non é cuestión de un 11 tipo ou non. Xa falamos moitas veces, non, que as derrotas pois se acusan, e que a nivel grupal, a nivel psicolóxico é importante, bueno, non volverse demasiado negativos, e que as vitorias, bueno, pues todo alegría, bo rollo, mellor motivación, pero tamén hai que saber gestionarlo, non? Porque, bueno, a liga é moi igualada e cada poucos días temos outra proba, entonces, bueno, para nós está claro que preferimos traballar con vitorias no fin de semana, pero tamén con mesura, non? Con tranquilidade, esperando a volver a competir ben o domingo. Temos aí unhas pequenas molestias de Pedrosa, que vai a ser difícil que chegue, pero, bueno, o resto están todos ao 100%, así que para facer unha convocatoria completa pois estamos prácticamente todos disponibles, non? Salvo Pedrosa. A ver, eu creo que antes tamén, non? O que pasa é que eu creo que había un problema de eficacia a hora de resolver as accións defensivas, non é que nos fixeran moitas. Eu creo que, por exemplo, o outro día o Ourense no segundo tempo si nos fixo 3-4 situacións de gol. Bueno, algunhas as resolvimos ben con Santi, outras as resolvemos ben a nivel defensivo. Repito, creo que ser máis eficaces, non? Máis contundentes en certas accións que antes nos penalizaban, e que, bueno, que agora estamos evitando que nos acaben en gol, non? Eu creo que, bueno, a veces o fío entre que unha ocasión sexa gol ou non sexa, pois é unha toma de decisión, un momento puntual, unha boa distancia, unha boa disputa. Son pequenos detalles que creo que agora estamos nos que estamos mellorando. Bueno, supoño que empezará a condicionar algo máis, non? É dicir, está claro que somos o máximo goleador do grupo, temos a un futbolista como Carlos con 9 goles en 11 xornadas, que é unha media, bueno, espectacular, pero temos tamén moita capacidade con outros futbolistas que poden chegar en segunda línea, con futbolistas por fora. Bueno, está claro que algo ten que mediatizar, e supoño que algo contará para os rivales, pero é importante que aproveitemos este bon momento de Charlie, pero que outros tamén vayan sumando, bueno, por si en algún momento Carlos, que non é lóxico, non? Todo este nivel de eficacia que ten, pois cando el baixe que aparezcan outros, non? Pero temos recursos para facer gol seguro. Bueno, non sempre nos gustan os campos grandes, non? Está claro que Ganzábal ten 68 de ancho, non? Polos 64 nosos, e 104 de largo, un poquinho máis que o noso, un pouco máis, pero se nota, non? É un campo de moita amplitud, non? Que é moi importante saber traballar con esa amplitud a nivel ofensivo, e tamén defender esa amplitud a nivel defensivo. Bueno, a nosos campos grandes sabemos e falamos moitas veces que nos gustan, vamos a ver se nos adaptamos ben e facemos un bo partido. É un equipo, primeiro, que cambiou de adestrador, agora parece que chega un adestrador, ou que xa está un adestrador novo que chegou o mércores, podíamoslo ver en Coruxo a fin de semana pasada, un equipo, pois eso, de xente nova, tamén con algún veterano como Gonzalo, como Alain,
no centro da defensa, bueno, Sam vai no medio do centro, futbolistas novos por fora, de velocidade e de bo pé, bueno, un equipo que traballou moi ben a nivel defensivo o domingo pasado, que foi capaz de ganar un campo tan complicado como Coruxo, bueno, un histórico, digamos, da antigua segunda B, non? Desta segunda ref, que bueno, intenta salir deses postos de abaixo donde todo se complica tanto e que, bueno, co cambio do adestrador vamos a ver que versión nos ofrece. En Coruxo algo variaron, pero creo que co partido que fixeron en Coruxo despois de ganar, pues o normal é, bueno, que algún matiz haxa por xogar na casa, polo rival que é diferente, somos diferentes ao Coruxo, bueno, saber un pouco que poden cambiar algunha cousiña, pero bueno, o importante sempre somos nós, non? É conocer ao rival, está claro. En este caso temos menos posibilidades de coñecelo porque é un adestrador novo, pero, bueno, pues entonces toma moito máis importancia o que fagamos nós ben. Sí, a ver, 3 vitorias consecutivas en esta liga dan un salto moi importante, nós estamos aí en ese momento, non? Levamos 2, volver a gañar fora da casa sería eu creo que un espaldarazo moi bo para o equipo, temos que ir con esa mentalidade, deixar ao Langreo a 6 puntos en caso de gañar sería unha boa distancia xa con un equipo de abaixo, e bueno, sabemos que nos meteríamos un poquinho máis arriba e buscando esa zona media alta, pero para eso hai que volver a gañar, non? Que é o importante, así que vamos a centrarnos solo en que sea outra vitória máis, e as contas e a clasificación xa miramos o domingo pola noite. Sí, eu creo que bueno, tal vez le falte ritmo, como es lógico, algo de físico, pero para jugar de titular y jugar una hora de partido yo creo que podría estar, ¿no? Lo que pasa es que, bueno, creo que no hay que precipitarse demasiado con él y que vaya ganando minutos. Otra cosa es que estuviéramos más justos de gente, pero bueno, sabemos que Agulló está disponible ya prácticamente al 100% y eso es bueno, una garantía para todos. Llevamos varias semanas así, ¿no? Incluso a semana da derrota do Compostela foi moi boa de traballo, a do Burgos anterior tamén é espectacular, en esta pois estamos tamén a moi bo nivel, todo axuda, non? E ver un poquinho máis de luz, ver que as cousas van saindo, pero que temos moito que mellorar, pero está claro que, bueno, o grupo traballou ben sempre, non? Incluso cando nos peores momentos, así que por aí non hai queixa.